came the last to live streams, wasting on the fireworks. I don't feel at least eaten by the mist of my town, where the people child, the garden leaf appears, happiness and peace, tranquility. Feel at least eaten by the mist of my town, where the people run up and shout, I got a need of peace, of happiness and peace, tranquility. But there's too much way there to be completely rest in my own chair. Galicia es una mierda, yo sé. Con Touceño es con Queimada también. No lo ves. Muy bien. Todos sus traumas ya chos escuité. Pero si es parvo de abondo también. No te ves. E non busques no espello, non tes perfil bo. E empeza mudando de roupa interior. Manuel Antonio es una mierda. Ducho e ton hecho son una mierda. Leo Remed Cajona es una mierda. E os ciclistas de Mos. Muy bien, que Galicia es una mierda, yo sé. Cos piñeiros y o lugar otra vez. Placidez. Muy bien. A terriña non está no Iron Way, coas maletas e os proxectos de lei do revés. E empezas pedindo un whisky on the rocks, e acabas cantando no espazo exterior. A bella normativa es una mierda. A nova normativa es una mierda.
a reintegracionista. Es una mierda. Cristóbal Colón. Ese es de fuera. Ataque escampe. Home, ataque escampe. Como sempre, bucólicos e pastorís, iluminando esta xeografía do Monte do Gozo. Que maravilla, eh? Pero vexo vos un pouquiño magriños, un pouquiño enxoitos. Hai demasiada actividade intelectual e física, claro. Non? Efectivamente. Sí, hoxe estamos precisamente descansando, pero últimamente levamos unha actividade grande de tocar en Varsovia, tocar en Brión, tocamos pa semana en Ames, bueno. Darlle moito a cabeciña. Pero bueno, decides que facedes rock en serie B, preferiblemente que canso e que traballoso facer rock de serie B. Máis canso aínda, porque temos que pensar en facer rock normal e despois temos que pensar en como convertirse en serie B. Temos que, se tocamos demasiado ben, temos que fixarnos de tocar un pouco peor. É complicado, se de feito os ensaios é que queden os fallos ben reflectidos aí, porque nós normalmente tocamos todo perfecto. Entón dimos, joder, Roy, aí fai un... Que metiches demasiado ben a caixa, mete o pouco deste... É un exemplo, joder, Roy, por exemplo. Tienes o arquetipo, tienes o ataque escampe por excelencia. E logo, esa sobreestimulación sensorial e intelectual que recibimos, esa densidade das letras, eu non sei, por lo menos unhas pezas da sensación de que se armades todos xuntos, así, dun xeito choiva de ideas... Sí, no, de feito a maioría non son de unha autoría individual, sino de todos. Uh-huh. Nos facemos todos xuntos. Temos unha gran casa onde dormimos xuntos, nun cuarto que ten seis camas. Sí. Os Beatles tiñan catro, nós temos seis. E coa sei, pero bueno, de jugar. É que aí tamén sento latexear desa tradición da miña compospétrea, esa pegada, por exemplo, do colectivo Ronself, que ten facía algo parecido. Sí. Tamén dormían xuntos. Sí, nada, bueno, a nos influíu no Ronsel, influíron nos os Resentidos, toda esa poética urbana, un pouco irónica tamén, e coa clave galega, e coa clave, bueno, de esquerdas tamén, sempre ben presente. E só desa tradición, insisto, compostelana, de Compostela, porque só desde todas partes, e tiveste esa fascinación intelectual. Aquí Miguel, de Lalín, tamén Lois, un de Limiñón, outro de Santiago... Eu sou pétreo. Sí, señor, un de Tui, eso, en fin, un argumento importante. Sí, bueno, ao final, coa globalización, normalmente temos a mesma visión das cousas, pero sempre se enriquece o grupo cunha variedade... xeográfica. Normalmente tes colectivos, se falei de Ronself, antes, por exemplo, Cravo Fondo, Alén, teñen moita intensidade na época estudiantil, pero despois desfanse. Sí. E vos non, todo o contrario. Non, xa estamos na época estudiantil, como aquel día. bueno. Sí, no, bueno, non sei. Igual é porque pa poesía é un pouco máis complicado, porque a xente pode optar por facelo el só. Nos, pa música, facelo nos só sería un pouco suicida. Virgen Santísima. Amparámonos no colectivo para sentir menos vergonza do que facemos. E que Ataque Escampe ten un arma segreda, un argumento definitivo que é a amizade. Chan, chan. Sí, porque mira que sodes amigos, eh? Sí, señor. Ese é o segredo, sí, o local, estamos xuntos. Ese xa está moi recorrido. Somos moi amiguitos. Sí, é verdade, sí. Porque sí. Mira, a decir, este rapaz, Samuel Marta, marcha a Martinica, perdón, a Guadalupe, e ainda llegará de seu sitio. Sí. No, non lle agardamos, de feito entrou Marco. Sí. E dixo, pero... vamos. Hubo que adaptarse. Pero bueno, fíxoselle un moquiño. Bueno, nós estamos abertos a facer novos amigos, quen queira entrar en Ataque Escampe, un aviso a toda a audiencia. Mandades un correo e xa estades dentro. Xa. Non fai falta saber tocar, o único, ser nosos amiguitos. Sí. Samuel, como océano de por medio, Samuel Solleiro, escritor antropólogo, como foi a metamorfose que observaches? Non houve gran metamorfose, non cheguei todo seguía absolutamente igual. Non, aí descubriuse nese tempo... Dixeches, volvín a casa, todo está sí, igual. Sí, claro. Neses nove meses descubriuse, viuse como o grupo... Bueno, como se podía facer un seguimento do grupo por e-mail, era complicado, pero... Claro.
De que non me acordo que estábamos falando do disco e Samuel daba as ordens por móvil. Decía, pero é que manda, non? Sí, sí, de Guadalupe. Sí, sí. Mandaba ordens. Por móvil non tanto, que era moi caro, pero mandaba uns emails destos de... Un caz de emails. Sí, sí. Bueno, le facíamos caso, pero bueno. Eses, amiguín... Punto por punto, decía, punto un. Subide os coros da canción. Bueno, lía un email por encima, decía, bueno, Samuel decía algo de uns coros. Sí, sí, claro. Ainda está lendo vos a cartilla, pasado o tempo. Eses amiguinhos que dicías ti, e amiguiñas, ás veces meten vos por regos porque foi por decisión dos amiguiños e amiguiñas, chama o disco Galicia é unha mierda. Si, sí, a menos propuxemos yo, e pois eles pues, gustoulles a idea. En todo caso, gustoulle a casi todo o mundo. Si, sí, 90%. Teño que decir algo sobre este tema, é que non o entende é porque se ve reflectido nel. É que a quen lle parece unha ofensa pois que sempre recolle o argumento de están pervertindo a esencia, non se pode facer, aínda que sexa irónico, aínda que sexa arte. Bueno, eu penso que é porque se ve aí reflectido, daquela pois se toma pois como se estivésemos falando del. Bueno, pois ben feito está daquela. Pero hai que reafirmarse. Pero, perdón, Álex, sí. Non lle pareceu mal a ninguén, só lle pareceu mal a unha señora da Mariña. Ah, bueno, sí. Se querías provocar, e a xente bueno, non reacciona. É algún político. Algún político que nos levou ao Parlamento, sí. Sí, saliu no Parlamento fai un par de meses, pero... Sí. Non queremos entrar nesa polémica. Pero como di outro no Parlamento... Xa se escribiu moito sobre esta polémica. No Parlamento dixi calquera cousa. Sí. A veces a xente reacciona un pouco máis e cando se provoca, se ten un pouco máis de intensidade. Despois desa aventura, insisto, viaxe frenética, onde van aquela maqueta dos paraugas asesinos, Galicia é unha mierda, Galicia é unha fiesta e a grande evasión. Non hai paraxe, non hai acougo. Estamos nela agora mesmo. Sí. Estamos acougando un pouco, sí. Estamos acougando, pero... apetecenos gravar un disco para final deste ano, porque aún entralle certa, como se di, certo mono de gravar. Entonces, como somos varios, podemos compoñer varios, pois é menos desgaste intelectual, eso é o desgaste físico e económico de gravar. Estades nesa viaxe intensísima cara a perfección, pero non esquecedes a humildade e os instrumentos humildes. Seguide reivindicando esa estética de Cazú. Como vexo, de baterías electrónicas. Sí, sí, o artificial, o cutre, bueno, é a esencia barato, da serie B, todo. O barato. E a homenaxe aos mestres, aquel primeiro hit dedicado a Xil Ríos, Xia Rei en inglés. Vai haber novas homenaxes a... Nosas homenaxes facemos moitas, e de feito nosos concertos son unha homenaxe casi de principio a fin. Despois a hora de gravar, bueno, hai certas homenaxes que hai que agochar un pouco, porque senón... Facemos unha homenaxe, se Xil Ríos xa é de outra época, facemos unha homenaxe a un grupo. Perdón, actual... Perdón, Xil Ríos é eterno. No, bueno, sí. Os clásicos é o que teñen, pero... Ahora facemos unha versión, unha homenaxe a un grupo actual que se chama Malandrómeda. Entón facemos sempre en directo unha versión de Malandrómeda, que é un grupo de hip-hop. Sempre Santiago. E gusta, sí, é proselitismo. Xil Ríos é de Moaña, non? Pero, bueno, sí, Xil Ríos de Moaña, sí. Bueno, sempre Santiago, excepto Xil Ríos que de Moaña. Sí, ese foi o noso rollo internacional. Dicía Xurxo Borrazás, por favor, un pouco de desorde, esa mensaxe de, penso, por menos se o prezo, de ataque escampe, por favor, cando provoquen, que a xente reaccione un chisquiño. E volvendo a esa grande evasión, viaxe maravillosa que remata en Alcatraz, eu teño así un frenesí, teño un aquel, teño un degoiro, por esa peza dedicada ao que non viaxa nada. Pode ser, poder facerme esa entrega a Estrela Errante. Sí, Estrela Errante, bueno, que falen... Non, eu estou autorizado, o que pasa que hai xente que tivo máis dedicación a esa canción que fale... Bueno, pues saliu grabado, ele deixou grabado na mesa, o de canto no taxi, e collera a melodía, foi sí. O que foi transformando a historia. Sí, porque a canción adaptouse de canto no taxi e canto na casa, pero o original era canto no taxi e canto na taza do váter. Pensamos que era un pouco procaz, entón... Ah, pero pouco, nada máis. E desa viaxe ambulatoria, quedou sendo unha viaxe doméstica, por favor, sí, entregádeme. Sí. Está en estado de composición permanente a maravilla da Estrela Errante. Pues ven, vai. Tocamos. Ante ti, desa tarde, no domingo, y as estrelas xa van tomando posición.
E hai xente que pasea polos parques, e hai outros que gostan máis da equitación. E eu nesta situación, o non ter plan, dame por lembrar aquela canción que eu cantaba así, esa que eu cantaba así. Canto no taxi, canto na casa, canto de ondas do mar. Non teño furo, non teño carro, nin visibilidade social. E hai xente que está sempre de viaxe, e a maleta á volta mensaxes máis. E só pasalles por non ficar na casa, que no fondo é onde mellor se está. E eu nesta situación, o non ter plan, dame por lembrar aquela canción que eu cantaba así, esa que eu cantaba así. Canto no taxi, canto na casa, canto de ondas do mar. Non teño curro, non teño amantes, nin visibilidade social. I was born and the world will start.